Grazas, presidenta. Señoras deputadas, señores deputados, hoxe eu teño aquí nesta man a lista das mulleres que foron asesinadas no Estado español durante este ano. Como vostedes ben saben, varias en Galiza. Non vou a dar lectura aos nomes de todas elas porque efectivamente non chegarían os 10 minutos para que teño de exposición sobre este texto que o que pretende simplemente que nos deteñamos un momento, pensemos e valoremos si debemos mudar a legislación, si debemos ampliar a legislación. E quero comenzar pensando que recoñecer o feito non debe imposibilitar dar pasos adiante, emprender novos camiños, recoñecer que non foi fácil chegar á legislación vixente porque a violencia contra as mulleres foi silenciada durante anos, décadas e séculos. Non existían palabras, categorías, termos xurídicos, sociais, filosóficos e antropolóxicos para poder describilas. E quero rendir homenaxe nesta Cámara tamén a todas esas mulleres que traballaron dende as rúas ata os parlamentos para conseguir que existiran esas categorías e que se recoñecera por primeira vez en 1980 na segunda conferencia sobre a muller na ONU a violencia contra as mulleres como un delito, para que posteriormente fora recollida en diferentes tratados, chegando a 1995, onde a perspectiva de xénero que era recollida na propia conferencia de Beijing. E chegar ao Estado español e que a propia Lei Integral de 2004 recollera esa perspectiva de xénero, legislara, aínda que coas súas limitacións das cales falaremos hoxe no ámbito, é certo, da parella ou da exparella, pero dando un paso enorme na legislación a respecto da violencia contra as mulleres. Xusto recoñecelo, como obligado valoralo, como un compromiso de todas e todos intentar milloralo. Tamén, posteriormente, 3 anos despois, a lei galega marcou novos camiños, albiscou novas propostas, como é incluir a violencia psicolóxica, a violencia económica, a violencia no ámbito do acoso sexual, da trata de mulleres e de nenas. Unha ampliación do concepto de violencia de xénero que lexisla a lei galega, así como recolle unha perspectiva social incluindo unha nova acreditación a respecto da situación de violencia contra as mulleres que non existe na lei orgánica e que eu creo, señoras deputadas, que sería importantísimo que nos trasladáramos a necesidade desa ampliación da acreditación da situación de víctima. Pensemos soamente 2 datos, porque temos o tempo moi limitado. Dende 2007 ao 2015, a través da propia lei orgánica, no Estado español estamos falando, segundo a última comparecencia da semana pasada no Congreso, de máis de 1 millón de mulleres que presentaron unha denuncia. Son conscientes, verdade, da dimensión do que estamos falando. Soamente as que presentaron unha denuncia, non aquelas que ainda teñen medo, que non o saben, que o están pensando, que non son capaces siquera de acercarse ao teléfono a marcar o 016 ou de acercarse a un centro de información ás mulleres. Pero de esas, sobre un 55% denunciaban fai pouco asociacións de mulleres, 50 da igual, poñamos a porcentaxe, porque en calquera caso elevadísima, estamos falando de que son arquivadas esas sentenzas. Analicemos e habrá que ver que está ocurrindo. Na lei galega, comparecía a secretaria de Igualdade tamén fai unha semana, se nos falaba de que máis sobre 2.600 mulleres accederon ao salario da liberdade tamén dende o ano 2006, máis ou menos no mesmo período que decía antes, ata o 2015. Se nos detemos tamén a analizar os datos que nos daba a propia secretaria, no último ano 109 mulleres tiñan sentenza para acceder ao salario e 200 non. A súa acreditación foi por outros ámbitos, polo ámbito social. Polo tanto, sí que é necesario que revisemos as leis, porque seguimos cautivos da violencia doméstica. Facemos moitas referencias a
a Convención de Estambul. A Convención de Estambul, o propio enunciado, xa fala sobre a prevención e a loita contra a violencia da muller e a violencia doméstica. E debemos erradicar ese concepto de violencia doméstica. Hoxe propoñemos un debate. Demos un debate a respecto dun tema central, introducindo unha nova categoría, a categoría de feminicidio. Porque aquilo que non se nomea é certo que non existe. E moitas foron as palabras, como levo dito, que fomos introducindo para modificar unha legislación androcéntrica, feita dende unha óptica que deixaba fora a óptica das mulleres. Feminicidio é unha categoría controvertida? Sí, non o vou negar. Están os movementos de mulleres, o feminismo, introducindo a categoría. Ao mesmo tempo que moitas mulleres xuristas de prestixio, investigadoras, están vendo a súa problemática. Coñecemos que xa en 14 legislacións en Latinoamérica foi incluída. Tamén sabemos que a realidade é diferente e que non a podemos comparar e, polo tanto, tampouco podemos comparar de unha forma totalmente mimética a propia legislación. Mas esta categoría forza claramente, como fixo no seu momento a categoría de xénero, para decir que non é un problema de se nacemos homes ou nacemos mulleres como algo biolóxico, sino de unha construción social a que chegamos todos e todas despois dun longo proceso de aprendizaxe nas familias, nas escolas, nas rúas, en todos os sitios. E, polo tanto, o xénero se convirtió nunha categoría que transformou incluso o ámbito do dereito, chegando, como ben vemos, a estar recollido na nosa propia normativa. Por eso nos hoxe propoñemos que se inclúa dentro da normativa existente, que se inclúa a categoría. E, de feito, traía dúas conceptos a favor e en contra. A propia Patricia de Lorenzo, que é unha catedrática de Dereito Penal, fala da capacidade analítica do feminicidio e a dificultade de incluíra no propio ordenamento xurídico, mas non pecha esa porta. Mentras que temos a outras compañeiras, como, por exemplo, Elena Laporta, que ten un magnífico artigo no libro Feminicidio, onde explica como a categoría dentro deste propio ordenamento xurídico nos permitiría, por exemplo, que a amiga que acompaña a outra amiga a recoller as cousas da súa casa e tristemente é asesinada, aparezca recollida como unha víctima de violencia de xénero, que hoxe non ocorre. Por iso tamén presentamos non só a incorporación do feminicidio, sino a elaboración dun estatuto propio das víctimas de feminicidio. Por qué? Porque o estatuto da víctima, e non vou a facer ningún tipo de crítica política ni nada, o propio estatuto desenvolve un ámbito susceptivo para o concepto xeral de víctima que deixa fora completamente a definición do que é unha víctima de maltrato, unha víctima de violencia de xénero, que son as únicas víctimas, e vou a ler porque así foi publicado por expertas no ámbito da psicoloxía, que se avergoñan de ser víctimas, que non queren decilo e que non queren recoñecelo, porque consideran que recoñecer un fracaso vital. Polo tanto, eu considero que sería importantísimo elaborar ese estatuto de víctima de feminicidio e cambiar a acreditación. Polo tanto, dentro dese estatuto, se non se considera necesario elaborar ese estatuto, incorporalo a unha modificación da propia lei orgánica, acreditación de víctima de violencia de xénero, que eu de agora en adiante denominarei víctima de feminicidio, facendo xa propio este termo. Porque necesitamos unha nova categoría lingüística, política e tamén xurídica. Porque, efectivamente, as leis puxeron mecanismos en marcha e temos unha emenda por parte do Partido Socialista que pide, como todas e todos pedimos, que se cumplan as leis, que se melloren, que se doten orzamentariamente, que existan os xulgados, que se profesionalice con unha boa formación aos traballadores e traballadoras dos xulgados, que exista realmente unha educación en valores, pero que queremos ir un pouco máis alá e abrir un novo debate, porque o feminicidio significa a morte das mulleres, o asesinato das mulleres polo feito de ser mulleres. E nos pode parecer algo
que nos sorprenda, pero esa é a realidade e necesitamos poder denominala para poder transformala. Señoras deputadas, vou rematando. Quero apelar a todas vostedes ao compromiso que temos coas mulleres que loitaron con constancia, que loitaron desde todos os ámbitos para que puderamos entrar no ámbito público, puderamos votar, puderamos ser deputadas, puderamos participar da política. Por iso temos unha responsabilidade política, e eu diría incluso moral, que excede as organizacións políticas que representamos. Un compromiso, unha responsabilidade para que o legado colectivo que podamos deixar as mulleres que virán sexa un legado dunha sociedade un pouco máis igualitaria. Pensemos, debatamos se o feminicidio como categoría para transformar o dereito e as prestacións ás mulleres que sufren a violencia de xénero pode axudarnos neste momento. Mulleres na rúa xa o están utilizando. Paremos o feminicidio por unha vida sen violencia de xénero por todas. E o que propoño hoxe é que todas demos un paso conxuntamente e pensemos xuntas e intentemos legar unha sociedade sen violencia de xénero. Agardo con interese as súas argumentacións, señoras deputadas. Intervención dos grupos. Grupo Socialista, señora Gallego. Moitas grazas, señora presidenta. Bos días, señoras e señores deputados. Tal como